A primeira delegación chinesa percorre dende onte a comarca do Salnés. A Mancomunidade ten 3 días para amosarlles un resumo dos encantos da zona, no que é un paso máis cara á conquista deste mercado turístico. El objetivo es que nos conozcan y que al mismo tiempo crear unos vínculos institucionales, como ya estamos creando, que nos den pie a seguir trabajando en líneas de acción promocional. Esta visita é o primeiro froito da participación da Mancomunidade no Fórum Internacional de Alcaldes celebrado en xuño en China. Marchan mañá, pero xa participaron na procesión do Carme de Cambados, coñeceron o traballo no mar e visitaron unha batea. O Salnés es una región. Aquí se encuentran mejor medio ambiente, todo tipo de productos turísticos, cultura muy folclórico particular y también con mucha historia propia. Aquí también hay pueblo hospitalario muy amistoso. Este todos son los elementos muy clave para su futuro desarrollo a espacio internacional y también con un país emergente lejos, pero nunca más distante como ahora, que más cercano con China. A intención é coñecer as impresións desta delegación para desenvolver estratexias que permitan á Mancomunidade atraer o turismo do xigante asiático cara ao Salnés. A folla de ruta é similar á seguida co turismo ruso, pero cunha vantaxe. O mercado turístico chinés medra o dobre que no resto do mundo. Esperamos que nuestros conocimientos de los turistas chinos y del mercado chino pueda ayudar a O Salnés a planificar estrategias adecuadas para atraer a los turistas chinos. Este es el objetivo de este viaje. O turismo chinés é moi atractivo para a comarca. Segundo os datos que manexa a Mancomunidade, os seus viaxeiros teñen un gasto medio de 2.500 euros por persoa e día. Actualmente o Salnés xa figura entre os paquetes que oferta unha axencia de turoperadores do xigante asiático, dirixido ao turismo VIP.